Antes de comenzar, queremos darlle as gracias aos da AMPA e a todos os que axudaron a facer esta preciosa decoración, que se merecen un gran aplauso. Somos as chicotes e os pedroches de Radio TV Carcamán. Como xa levamos 4 anos consecutivos, isto xa é unha tradición. Tradición son outras cousas. Tradición é no agosto enfurruxarse a cara de carbón, ou no día dos defuntiños, que recollemos tantas chuches que no día seguinte estamos todos no dentista Arousa. Ou no día do patrón, que sacamos o traxe os domingos. Pois eu os domingos vou en chándal, que teño partido. Entón, tradición é San Ramón meterlle xeos dentro da roupa a xente? Pois claro, coidado, que quedan 5 minutiños para as 12 da mañá. Ou viño. Que nervios. Da mañá ou da noite? Pois a mañá. 1, 2, 3, conectamos co reloxo da Porta do Regueiro. Silencio, por favor. Podo dicir unha cousa? Bos días, compañeros e compañeras. Estamos aquí no fabuloso reloxo da Porta do Regueiro, a escasos minutos de comezar as baladas. Como sempre, para que non haxa confusións, explicaremos como funciona un pouco o tema. Ai, viño. Primeiro virán os cuartos. E despois virán as badaladas. Os 12 Josanitos de sorte. ¡Qué emoción! Coidado, de un en un, non vos atrajantedes. As badaladas, que xa empezan. Preparados, Veña, que va a gustar. Dúa. 3, 5, 2025 a todos, todas. Agora brindemos por este feliz 2025. ¡Salud! Agora devolvemos conexión a Radio Televisión Carcamán.
Iván. Feliz curso 2025 a todos e todas. Espero que non vos atragantarades. Fantástico, non seguimos riguroso e directo desde a Porta do Ribeiro, cada ano con máis este programa. Bueno, pois o que íamos, non pode haber festas en baile nen bailes en festa. E para comenzar con bo pé neste novo ano, que o ano 2025 nos pille bailando e cantando. Espero que vos gustara este programa especial. Feliz 2025. Ai, a boiña, por fin é Nadal. E chegan as vacacións do cole. Yuhu! Sí, meus meniños, vai sendo hora de pechar o ano. Sabedes que era o que máis me gustaba do Nadal? Que era? Cando eu era moza, o Nadal era vos distinto ao de agora. Pasábamos a noite de Nadal e a de Reis cantando e bailando de casa en casa. Todo era alegría e balbordo. Os que mellor cantaban nos coros e os máis expelidos a bailar nos ranchos de Reis. Ai, pero mellor viña cando ao rematar pedíamos a nosa recompensa, o aguinaldo, chourizos, fillo, as castañas. Que tempos aqueles!
son os meus recordos máis preciados. Pero para vos o Nadal son as luces de Vigo, os elfos que fan trasnadas, os villancicos da María Carriesa. Sí, María Carel, a que fai que empece o Nadal e desconxélase como grite así. Mirade, vos dicido que queirades, pero eu non lle entendo nin papa de inglés a esa muller. Se teño que escoller un villancico, non hai outro como o do meu Rafael, sempre tan elegante, sempre nos programas de Nadal, sempre tan igual que sempre. Non pasan os anos por el. Quen é ese Rafael? O do neno do tambor. De que tambor? De que tambor? El camino que lleva a Belén baja hasta el valle que la nieve cubrió. Los pastorcillos quieren ver a su rey, le traen regalos en su humilde zurrón. Ropa pom pom, ropa pom pom. Ha nacido en un portal de Belén el niño Dios.
está claro é que as tradicións van mudando co tempo. Din que temos que modernizarnos ou morrer, pero nunca se deberían esquecer. Son a nosa identidade máis pura. Pero iso sí, o máis importante, con tradición ou sen ela, é pasar un Nadal rodeada dos seus seres queridos en paz e armonía. Así que vos parece se armamos troula todos xuntos para desexarlles a esta xente unha boas festas? Pois dadelle a música a ver se a Trosis me deixa bailar con estes miniños. Poñede o casete. Primavera hay que volar.